chavales. Como podedes ver, estamos nun sitio novo, un espacio concedido polo Consello, que estamos moi agradecidos. Con isto esperamos que melloren as condicións de sonido, sobre todo. Bueno, comodidade tamén polo tema de invitados. Sí, ao final isto nos ven a nós, máis aos invitados, estamos máis cerca, estamos por comodidade máis ben. E nada, tamén queríamos con esta noticia dicir que esta semana sería unha semana de entrevista. Ao final con este tema todo do cambiar de lugar e todas esas cousas, Sí, traer cousas, material e non tal. podemos facer a entrevista. Este vídeo simula un poquinho a semana de entrevista, Para que non nos botedes de menos, demais. así que este vídeo saliría o martes, o día que sería a entrevista, e a entrevista de verdad que eu penso que vai estar moi ben, moi interesante, temos un invitado super especial, vai ser dentro de 2 semanas, o sea, cando sale este vídeo, dalí a 2 semanas, os mesmos horarios de sempre. Sí, vai ser a mesma rutina, luns de tráiler, martes de entrevista completa. Sí, Seguiremos como hasta ahora. A única incidencia é isto que, bueno, o cambio foi aí para algo mellor, sí, pero penso que sí. claro, trouxo consigo pois as consecuencias de traer material, desplazamento e demais, entonces pillounos un pouco pois o toro. Entonces esta semana non hai entrevista, temos esta noticia que darvos. Bueno, esperemos que nos sigades apoyando. Nada, vémonos en 2 semanas. Veña, Fálame chao. sempre. Que eres tonto. Chao. Ya. Eso non me teré. Sí. Que si se ve o micro na cámara. Para, claro, yo, que me estaba haciendo reír. Ahora hay que empezar otra vez, joder. Vale. Non sei que é. Non te puedo idea. Vale. Buenas. É verdad, porque... A Sí. pulsera? Que pulsera? As pulseras? Que pulseras? Buenas, chaval. Bueno, chaval. E ti, pon a sudadera e non vais enseñando eso por aí.